Saúdos. Na nosa breve ausencia das vosas pantallas, moitas cousas pasaron en Ourense. Pasaron moitas cousas, pero nada especialmente sorprendente. Todo dentro da simpática normalidade da ourensanía, ou do ourensanismo. Comezamos. O complexo hospitalario de Ourense recuperou a normalidade logo dos festexos de Nadal. Ademais do habitual colapso polos picos de enfermidades respiratorias, o pasado 12 de xaneiro, un novo reventón dunha tubaxe da terceira planta do edificio Cristal provocou a inundación de tres plantas. Desde o Servizo de Comunicación do Sergas, como son moi optimistas, minimizaron a incidencia dicindo que non afectou a actividade asistencial e que se solucionou nun tempo récord. Se lles resulta familiar que as palabras reventón e inundación vaian asociadas co complexo hospitalario de Ourense, non é que estean sufrindo un déjà vu, é que se trata dun acontecemento periódico. O anterior foi en abril de 2025, cando unha tubaxe de auga quente reventou na entrada do mesmo edificio, provocando que caera un falso teito, só 11 días despois de que se producira o terceiro derrubo dun falso teito no Hospital Materno Infantil. E en maio de 2022, outro reventón provocou outra inundación. Unha incidencia que tamén se solucionou, segundo o Sergas, en tempo récord. Desde Noticias Dispersas queremos felicitar o equipo de mantemento do Complexo Hospitalario de Ourense pola súa dilixencia e, ademais, queremos exixir que lle suban o salario, porque teñen que estar constantemente solucionando incidencias a grande velocidade. Tamén queremos chamar á calma a cidadanía porque, segundo o conselleiro de Sanidade, o materno infantil non ten un problema realmente estructural, o que ten un problema no con os dobles teitos, non? Interrompémonos a nos mesmos para dar conta dunha nova de última hora. Durante a edición deste programa que están a ver, produciuse un socavón na rúa Pena Trevinca, que obrigou a cortar o tráfico nesta arteria da cidade. En Noticias Dispersas contamos, como saben, cun amplo equipo de corresponsais e conectamos agora mesmo en directo con Alfonso Cid de Radio Liberdade, o noso corresponsal de Noticias Dispersas no barrio de San Francisco. O alcalde atribuiu este socavón ás copiosas chuvias das últimas xornadas, pero parece que esa zona non estaba de todo ben. É así? O burato, a focha que apareceu neste tramo da rúa Pena Trevinca, moi cerquiña da zona da estación de San Francisco e do Colexio Irmáns Villar, realmente xa daba síntomas de que aquí, neste tramo da calzada, algo sucedía, porque era apreciable cando se pasaba en un vehículo a baixa velocidade, aquí está limitada a 30 por hora, como se ve nese sinal da calzada, o vehículo pegaba un saltiño e cando se vía dende fora circular os coches, sobre todo se levaban as luces acesas, era notable que como que desaparecían lixeiramente debaixo da liña da calzada. Daba dende hai moitos meses estes síntomas a calzada, pero ata onte non xurdiu ese burato que agora están agrandando para delimitar ata onde chega realmente o afundimento da calzada e, supoñemos, correxir se hai algún problema de filtración de augas, que parece o máis razonable, rellenalo e botar de novo unha placa de formigón como a que xa había, que foi a que estaba aguantando posiblemente durante moitos meses ou anos. Esa placa de formigón aguantou no aire o afundimento inferior da calzada ata que empezou a provocarse unha greta, unha fenda no día de onte. Agora están traballando con certa rapidez, supoñemos que pretenderán deixar hoxe o burato enchido e unha paca de formigón para que frague en breve. Está cortada dende a pasada madrugada esta parte da avenida e desviado o tráfico, pois, polo Posío e polas rúas máis cercanas. Moitas grazas, Alfonso. Despedimos a conexión e continuamos co programa. Xa ven que en Ourense reventa todo. As tubaxes do hospital, as rúas principais da cidade. Que maravilla. Seguimos. A política municipal continúa regalándonos grandes momentos. O alcalde de Ourense volveu a amosar outra vez o seu peito peludo, esta vez baixo a neve. O día no que se suspenderon as clases na provincia para evitar incidencias, aquel que non debe ser nomeado considerou axeitado coller o coche para facerse unha foto coa camisa aberta e dous botóns do pantalón desabrochados. Por respecto á nosa audiencia, non imos ensinar a imaxe, porque seguro que xa a viron e tampouco hai por que seguir torturándose. No seu lugar, poden vostedes ver o cartaz do entroido deste ano, que malia ser desagradable, non chega ao límite de ver o alcalde sen camiseta. Xunto coa simpática tradición de tubaxes que reventan e teitos que caen no hospital, tamén é tradicional ver con asombrosa periodicidade o noso alcalde sen camiseta. Será isto a nova política? Vayan vostedes a ver. Outra tradición que se está instaurando en Ourense é que o alcalde publique nas súas redes sociais un avance do resultado das simpáticas licitacións dos servizos públicos que levan anos en precario. En decembro anunciou literalmente que, a ojo de buen cubero, o concurso do servizo de bus urbano gañouno a UTE Gavilanes. Gavilanes? Ese nome quéreme soar. Ah, Gavilanes. O propietario da empresa Gavilanes e tamén alcalde de Xunqueira de Ambía é o mesmo Gavilanes que asinou o pacto do alcalde de Ourense co Partido Popular de Galicia, polo que se repartiron a Deputación pro PP e o Concello para a Democracia Ourensana. Que casualidade, verdade? Cousas que pasan, xa saben. O alcalde anunciou que o novo contrato debería adxudicarse entre marzo e abril, aínda que a impugnación dos pregos da licitación por parte da actual empresa adxudicataria podería retrasar outra vez este proceso. A solicitude de anulación do proceso produciuse porque as condicións iniciais dos pregos quedaron obsoletas polos cambios anunciados polo Concello ante o éxito sen parangón do novo mapa de liñas impulsado polo alcalde cuñado armado con rotuladores de cores. Outra gran casualidade é o nome da empresa que gañou, virtualmente, en palabras do alcalde, o concurso do servizo de recollida de lixo. Trátase de, non o van poder creer, Copasa. La vida te da sorpresas, sorpresas te da la vida. Unha empresa da que noso alcalde sempre falou con moito agarimo e sobre a que nunca fixo ningunha insinuación. Copasa, persona con cuyo propietario me he reunido varias veces, estaba muy claro. Recuerdo una vez una conversación con él en una comida privada que hizo y donde me dijo: nosotros vamos a ir muy fuertes y queremos las basuras, el agua y los autobuses. Y me miró a los ojos y le dije yo, y me dice: estamos dispuestos a hacer lo que haga falta. Y yo le dije: pues lo tenéis muy fácil, si sois la mejor oferta la vais a llevar. Y ahí quedó la conversación. No voy a decir nunca, obviamente, yo creo que al ver que no tenían forma de entrarme, pues tampoco voy a decir palabras que nunca se dijeron, porque no se dijeron. Eso fue toda la conversación. Lo máximo, una vez un emisario que me mandaron, lo máximo, mientras otras personas sí ofrecieron dinero directamente y sobornos claramente, sí que tengo que decir que nunca. Lo máximo que me llegó de Copasa es muy tangencial. Una vez que el emisario que me mandaron me decía: si estás bien con nosotros, tendrás apoyo, todo el que haga falta, mediático, si te hace falta dinero para fuegos artificiales, tendrás dinero para fuegos artificiales. Esa era su forma de decirlo. Sí, bueno, si lo estaba grabando para que el tipo no fuera a pisar los pies. Pero es verdad que no fueron más allá. Luego tenemos empresas, como son la empresa famosa constructora Copasa, que son otros números. Esto nos estaría dando 710 millones de euros. 700 millones de euros solo en Orense. Lo que es las torres que quieren hacer al lado del Miño, de destrozar el Skyline de Orense, Copasa, con unas torres de 19 pisos. Pasadizo es el pasadizo secreto que quieren hacer, que hay que tener jeta. Se hacen un parking donde se lo dan concesión regalada a esta empresa durante 50 años, cuando la amortización se hizo en 12, 10, 12, y se lo dan a 50 años, imagínense la bestialidad de beneficios. Ya se habían llevado también el parking, que el Tribunal de Cuentas lo criticó, lo censuró, el parking del hospital, que después pegaron el pelotazo y lo vendieron a unos mexicanos. Eso sería el pasadizo que quiere esta persona, hacer un pasadizo secreto desde su parking a su casa. Es decir, Orense es mío. Y luego abajo tenemos 450 millones. ¿Sabes de qué son? De que se va a decidir la concesión del agua en cuestión de meses. Pero cuando la des, es un contrato de 25 años. Pero se cierra ahora, porque es por 25 años. Luego tenemos el contrato de las basuras, está en torno a 150 millones de euros. Se va a cerrar ya, ya. Es decir, el siguiente alcalde que entre, cierra ese contrato, el del agua y el de la basura, que nosotros no hemos querido quitar. Luego están 70 millones de euros de lo que serían obras varias que están haciendo, obras que se supone que se van a hacer en Orense en los próximos 4 años y donde Copasa podía haber ido, pero que aquí en Orense, desde luego, con nosotros tienen que ir competir en el mercado y se ve que no han querido porque prácticamente no han venido a ninguna obra. No han venido a ninguna obra. Los tíos dijeron: "Con estos poco hay que hacer ya". No sé por qué no han venido. Pero que realmente sí están haciendo, ustedes han visto los escándalos que ha pasado en Arabia Saudí, que eran unas empresas implicadas y todo eso. Y en tema también están involucrados en el tema de pacto de precios, que hacen varios autores en España. Y luego tenemos 50 millones además de lo que sería el del autobús, es el menos jugoso de todo el contrato del autobús. Y luego tenemos, aparte de eso, explotaciones de parking que se van a hacer futuros, que pueden ser los otros 50 millones de euros. Es decir, hablamos de 700 millones de euros. Nosotros estamos en contra de regalar esto. Tendrán que competir y llevarlo el mejor postor. En fin, Ourense, o lugar no que todo cambia para que nada cambie. Foi todo, seguiremos informando.